Eu son de Mazaricos e sei que hai restos de celtas. Sabes cales son os máis importantes? Ben, Brian, pois Mazaricos é un sitio moi importante porque Mazaricos queda no centro da provincia da Coruña e entón fai unha especie de como de encrucillada entre os camiños que veñen dos portos da costa, os camiños que veñen de Carnota, os camiños que veñen do sur, de Outes, de Muros e por suposto os camiños todos que levan para Santiago cara ao interior de Galicia. Entón, ali en Galicia, ali onde hai unha encrucillada é un sitio importante. Fixáramos que todos os cruceiros están en encrucilladas. É dicir, por qué? Porque os camiños son un dos elementos máis importantes da cultura galega. Preguntadelle a vosa profe cantos nomes diferentes hai para denominar un camiño. Somos como os esquimais que teñen 25 nomes para denominar a neve, diferentes matices da neve. Nós somos exactamente iguais que os camiños. Entón, ali onde hai Mazaricos, como digo, ali onde hai camiños, ali é un espacio importante. Entón en Mazaricos hai moitísimos castros. Eu vouche destacar un que eu recomendo que vayas cando vayas de vacacións por Mazaricos, lle preguntas aos teus pais que te leven ali, porque aparte se pode chegar en coche perfectamente, que é o castro do Monte Aro. É un castro que queda no punto máis alto, é un castro con unha dobre muralla e que pola súa altitude e o tipo de muralla é moi posible que pertencese ao que chamamos a primeira idade do ferro. É dicir, máis ou menos de 800 a.C. ata o 400 a.C. Ese castro, aparte, nos fala dunha cousa moi importante. A veces pensamos que os camiños foron traídos polos romanos e que o camiño de Santiago foi un invento medieval, pero o castro do Monte Aro hoxe en día está ao lado do camiño de Santiago. E iso está significando que ese castro foi colocado ali porque xa na súa época aquel camiño era importante e había que controlarlo. É dicir, antes da época romana, antes de que existise nin a máis mínima referencia a Santiago Apóstolo e o cristianismo, ese camiño xa estaba aí e decidiron colocar o castro. Recomendo que o visites porque aparte as piscadas desde ali son absolutamente impresionantes.